Cáritas de Noia atenderá este Nadal a unhas 150 familias con dificultades. A demanda de axuda repuntou tras o peche anticipado da campaña marisqueira, posto que supón un dos piares da actividade económica do municipio. En este Nadal vamos a atender a unhas 105 familias. Hai que ter en conta que no verán estábamos sobre 80, quer dicir que o crecemento vai sendo exponencial. Non sei se tendremos recursos, os recursos son os que hai. Todos sabemos que as cestas da compra están disparadas, os alimentos, etc. Aínda que o gasto principal é o que se destina á alimentación, durante o inverno destaca tamén o gasto enerxético para quentar os fogares. Nós temos unha media de gasto ao mes de 1.000 euros e agora xa estamos rondando os 1.400, 1.500 euros comprando os mesmos alimentos. Quer dicirse que, prácticamente nós ahora as axudas en que estamos son alimentos, butano. Nos fai uns anos creamos que a Concellería de Asuntos Sociales un tema de axudar as familias na calefacción e entendemos que a calefacción máis barata é o butano, ainda que sea unha incongruencia a veces dicilo, porque se te regalas un radiador de 2.000 vatios a unha familia que non vai a ter medios para poder pagar, en cambio no butano si nos estamos dando cada 15 días bombonas, estamos dando estufas para o verano. Cáritas traballa en colaboración coa Cruz Vermella, que fai un chamamento para a recollida de artigos de limpeza e hixiene persoal, así como mantas. Nos levamos máis o que son tamén produtos de hixiene personal e de limpeza, porque tamén son produtos que son caros, e afrontamos esa parte. Tamén nos encontramos coa demanda de mantas, incluso camas, porque temos que contar tamén, hai unha población que ahora aumentou aquí en Noia, que son senegaleses que chegan agora ao pobo, entonces tamén nos encontramos que hai un aumento desta demanda e tamén, sobre todo o tema de mantas, eso é fundamental porque non teñen nada, evidentemente. Estas entidades traballan man a man co Concello de Noia, que realiza durante este Nadal diversas actividades solidarias para recaudar fondos.